Federación Galega de Teatro Aficionado, subvencionada por la Xunta de Galicia, por la Dirección General de Cultura. Para mí es un placer siempre, cada vez que venimos compañeros de Paso de Valverde, volver a verlos, volver a ver los espectáculos que monten. Espero que os guste a todos y a todas. E lembro que para a semana que ven, a 8 da tarde, teremos aquí para pechar este circuito, nesta décima. Era una vez un pequeño lobo, lo que vivían dos nenos. Estes nenos chamanse Xacobe e Mina. ¡Hola, Mina! ¡Hola, Xacobe! ¡Imos dar una volta! ¡No tardes! ¡No! ¡Ti patas! ¡Patas! ¡No, patas ti! ¡No, patas ti! ¡No, ti! ¡Sí! ¡Otra vez jugando por aquí! ¡Que me importa esa gente! ¡Venga, fuera! ¡Imos, imos! ¡Nenos! ¡A merenda! ¡Bulide! ¡Estamos aquí! ¡Veña, collendo vos a bocata! ¡Que según os vosos pais, cando volten do traballo, vanse por... ¡Ven, Ana! ¡Ven coñecer a Xacobe! ¡Pero que nena máis linda! ¿E quen é esta nena? Son a filla de Mina. ¿Tes? Unha nena. ¡Ah! ¿E como te chamas? Ana. Ana, ¿ti gostas dos contos? Sí. ¿E cal é o conto que máis te gusta? Non sei. ¿Gusto o conto de Hansel e Gretel? Non o coñezo. Pero como que non o coñeces? Se é o conto máis bonito do mundo. Está ben. Sentado un anaco, en honor aos contos da tía Carolina, vouche contar a miña historia favorita. Estaba o leñador unha noite na súa casa, cavilando e revolvéndose, sen poder pegar ollo. Finalmente, dixo suspirando á súa muller: "Que vai ser de nós? Como alimentar os pequenos, xa que nada nos queda?" Ai, pensei unha cousa. Sei que é terrible, mas non queda outra opción. Mañá, ao amencer, levaremos aos nenos ao máis espeso do bosque. Prenderemos lume nunha cachela, daremoslles un anaco de pan, e despois deixaremoslos sós para ir ao noso traballo. Como non saberán encontrar o camiño de volta, librarémonos deles. Non, iso non o fago. Como vou cargar sobre a miña conciencia abandonar os meus fillos no bosque? Non tardaría moito en se magoar. Non sexas necia. Queres entón que morramos de fame os catro? Xa podes poñerte a serrar as táboas dos cabaleitos. E non parou de importunala ata que a muller accedeu. Pero dame moita pena. Non ves que son moi pequenos? Os dous irmáns, os que a fame sempre mantiña espertos, oíron o que o seu pai aconsellaba a súa nai. Gretel, entre mágoas, dixo a... Agora sí que estamos benidos. Non chores, Gretel. Muller non tivo valor para negarse. Mas os nenos estaban aínda espertos e oíron a conversa. Cando os pais quedaron dormidos, Hansel levantouse da cama e tentou sair a coller máis pernas, como a vez anterior, mas a porta estaba pechada. Agora sí que estamos perdidos. Non chores, Hansel, e durme tranquilo, que a sorte vai nos axudar. A mañantiña apareceu o pai a sacalos da cama e deulles o seu anaco de pan, máis pequeno aínda que na vez anterior. E ao ver os nenos, observou nun recucho: "Estes non se me escapan. Ai, sapos e curuxas xa me din de novo cunha cola. Ai, outra vez. Ai, ai." E a vez
deuvo terceiro día dende que saíran da casa. Reanudaron a marcha, mas cada vez estaban máis perdidos. Se alguén non acudía na súa axuda... Ergueuse de boa mañá antes que os nenos se espertaran e murmurou: será un bon bocado. Ven, la cazán, imos dar un paseo. Casa, non fixen nada, déixame, non fixen nada. Pois por iso mesmo, porque non faz nada, la cazán, al mar a corte, veña, pule. Levou unha corte das vacas e ali deixou-no encerrado. Despois, foi a por Grete. Ei, ti, veña, andando. Érguete, brea. Vai buscar auga e cociña algo pro teu irmão. Teño unha... Gostaches? Sí, moito. Pois iso non é nada comparado coa historia que eu vou contar. Pero a túa non ten unha nena como Ana. Ten, ten. Ah, pero... non ten un malvado como a bruxa. Ten, ten. Vale, pero teu... Jacobe, podo contalo? Sí, claro. Está ben, todo comeza cun... era unha vez... Era unha vez máis unha pequena nena que era amada por todo o mundo, pero sobre todo pola súa avoa, que a mimaba con moitos agasallos. O agasallo que máis lle gustaba era unha capa de cor vermella que lle quedaba tan, tan ben que non quería usar outra cousa. Así que as xentes comezaron a chamala Carapuchiña Vermella. Que ben, sí, sí. Onde vive a túa boa Carapuchiña? A medio quilómetro, máis adentro na fraga. A súa casa está perto de dous grandes carballos, ao lado do río. Seguro que fuches beber por ali. Seguro que sí, seguro, sí, sí. Que criatura tan... tenra. Veña, ata logo. Ata logo. Adeus, adeus. Que bo bocado sería. Para comerte mellor. Así, ao igual que coa boa, tragou a Carapuchiña dun só bocado e sen mastigar. Déxame sair de aquí. Carapuchiña? Como logo estaba farta de comer, tirouse na cama da boa a botar unha sesta e comezou a roncar moi forte. Vaya, como ronca esa señora? Está ben? Vou botar unha olla. Así que entrou na casa e viu o lobo dormindo ali. Ajá! Mira ti quen anda por aquí. E collendo un pau, golpeou o lobo, que quedou inconsciente. Cando iba a levar, escoitou un berro xordo dentro da barriga do lobo. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Son Carapuchiña! ¡Estamos dentro do lobo! Antes de nada, teño que dicir que eu non teño a culpa. ¿Qué? O que oides? Vos sabedes o que é cuidar dunha camada de 12 lobiños. Ti sabes cantas veces me piden para comer.
Por la mañana, a mediodía, merienda por la tarde. ¡Papá! ¡Papá! ¡Acea! ¡Ay! ¡Papá! ¡Papá! ¡Oímelón! ¡Oímelón! Venga, venga, vai de aquí e non voltes máis. Que vos parece? Gostaches, Ana? Sí, moito. Pois entón xa podes decidir. Cal é o conto que máis te gustou? Gustoume os dous. E señoras e señores, a ceremonia está lista. Se me acompañan.